Para máis combinacións de paseo e descanso, podemos sumar o paso que temos para a roda, que era o noso 1, 2, 3 saltado cara a cada lado. Antes facíamos en estático ou en círculo, pero ahora imos facendo previamente uns pasos cara a cada lado. Dous pasos cara a terra, 1, 2, e salto cara a terra. 1, 2, 3, 1, 2,